niñas, hola. Ay, niñas, niños da Illa de Arous. Estades ben? Saberes quen son eu? O señor apalpador, o ser máxico do Nadal galego, que baixaba castañas asadas dende a Serra do Caurel a nenas e nenos que tiñan fame, porque neste país, e máis na montaña, houve moita fame, por esa xente tiña que emigrar. Tamén tiña outros nomes. A palpa barriga na Serra dos Ancares. Pandigueiro nas montañas de Ourense. Pois hoxe estou aquí no Parque Natural do Carreirón, na Illa de Arousa, un dos espazos de maior singularidade ambientalista e ambiental de todo este fermoso país que temos. E quero vos pedir un favor. Quero vos pedir que agasalledes verbas. Agasallar verbas, diredes vos, sí, agasallar verbas este Nadal. Pero verbas vivas, verbas da nosa lingua, como por exemplo, Carreirón, Piñeiro, Illa, Sabugueiro, Aciñeira, Fervenza, Cachoeira, Dorna, da Illa, do señor Uxío. Quero que agasalles esas verbas e o xeito que hai que agasallalas é loitando por elas. Non contaminando, cuidando dos bosques, cuidando dos mares, non tirando lixo, desplazándonos dun xeito ecolóxico, evitando os incendios forestais e, sobre todo, coñecendo a natureza, o nome das árbores, dos ríos, dos regatos, dos peixes, das aves. Mas tamén quero vos dar un consello. Poñede a man cada un na súa barriga, cada un na súa, e moved así decide. A palpa barriga son... A palpo a barriga camiña a man e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita, ameixa, cereixa, pésego, noz, abelá. Moitas leituguiña, cenoura, cebola, allo nos caldos, sei ben, nas sopas, nas lentellas, nos cocidos. E como non, leite das gandeiras do país galego, e sobre todo se é leite ecolóxico, moito mellor. E tamén, alimentarse de contos, lédeme moito. Que preguntade historias aos vosos avós e avós, que aquí no mar temos tes un montón de historias fermosísimas. Eu vou vos contar unha dos meus bosques, que podría estar feita no Carreirón. E di así, en principio éramos nós, as árbores, bidueiras, teixos, buxos, aciñeiras, freixos, capudres, loureiros... E despois chegastes vos, os humanos. No principio convivimos. As árbores éramos sombra, os humanos poesía, como Rosalía. As árbores éramos froito, vos cantiga. Mas os humanos esqueceron. Bueno, poñámolo claro. Alguns humanos esqueceron, cortáronos, taláronos, queimáronos, ensuciáronos, mancaron o mar, as mareas negras, e as árbores choramos. E fomos lagoa, e fomos choiva, chuvia, e fomos tamén bagua da terra. E sabedes que aconteceu? Que unha neniña da Illa veu até Carreirón e quedou adormidinha debaixo dun árbore deste fermoso contorno máxico. E esas árbores do Carreirón entraron dentro dela, co son do mar e co son da chuvia. E cando espertou aquela nena da Illa de Arousa, decidiu plantarse. E cando todo o mundo viña polo Carreirón, sexan os turistas do camping, sexan a xente da praia, pero sexan tamén a xente da Illa, viu aquela nena plantada e todo o mundo, pois, plantouse. Plantouse aí metafóricamente, que, pois, plantouse en contra das guerras, do lixo, da contaminación, das mareas negras, da violencia de xénero, hai que plantarse en contra da violencia de xénero. E ese tempo chamámoslle esperanza, e a esperanza regouna a chuvia, a arvalla, a brétema, a néboa, e ese foi o momento en que os humanos tiveron futuro e conviviron. E ora, para despedirme, sei que queres algo máis, porque sempre hai que pedirlle ao palpador de todo. Pois hoxe vou vos tocar o corazón. Non, tocar o meu corazón. Olládelo. No. Escoitádelo. Peitoque, que nome tan fermoso, De madeira de teixo, taxus bacata. Aí vai, Para despedirme. Bo Nadal!
¡Feliz Ani Novo! Nenas e nenos da Illa da Lousa. Un momento. O burriño Río Lor quere tamén despedirse de vos. Está aquí pacendo na erva, pero dicimos tamén de parte do burriño Río Lor de Madeira de Vidueiro, bo Nadal do Apalpador. Vou me dar un paseño por aquí a ver se pillo, a ver se pillamos un poquinho máis de erva. ¡Ata logo, amiguinhos! Por certo, esquecíame, abrazar as árbores, que aquí árbores tides, árbores espectaculares, eh? Vou me abrazar un árbore.